Moi buena! Hombre, amigo, me cago en la leche. Torbellino! Que tal, home, como andao? Bueno, Oi, imagina. xa tiña ganas de velo, parece mentira que digo esto. Eu non podo decir o mismo. Hombre, iso que sigue por el cacho de Ai. Séntese, hombre. Séntese aí, que tiña ganas Que de movida. dar un conto con usted. Ai. Bueno, ¿qué tal todo? A ver, ¿qué tal o verán? ¿Qué tal as probando. vacacións? ¿Qué tal das vacacións? A ver, contenos aquí un pouco, ¿qué tal as vacacións? A ver. Chaparrachá. Que? Vacacións. Sí. As miñas vacacións, sabe cales foron? Hombre, por non sei. Conte. Mira, as miñas vacacións foron sachar a horta, Bueno. darlle o sulfato ás patacas, Bien. rejar o millo, Bien. e polas noites andar atrás do porco bravo como ten todo fozado, me cago en la madre que lo parió que me revienta todo, entende? Xa. É unha plaga, xa Dios. vemos, eh? Dicen, ainda me falta recoller as uvas. Ainda non fixo vendimia. Ainda non fixo. Bueno, pois xa virá a tempo. Digo eu, onde vai ir? Eu vou ir ao que, ó? Onde vai ir cando acabe de fer todos os choios de vacacións? Onde vai ir de vacacións? Home, pois estaba eu pensando Sí. que me gustaría ir a Mallorca como o ano pasado. Anda, Mallorca, que bonito Mallorca. Sí. Eh. O sea, o ano pasado foi a Mallorca entonces de vacacións, porque me conta. Non, pero tamén me gustaba ir. O non, Lizardo, Non hai un peso. Xa. Ai. Pero... Estaba esperando a ver se fixeran unha ponte desde aquí alá, porque a min eso do avión jódeme moito. Un puente para Mallorca. Un puente, moito. Ah, vale. Puente, mira. Para atrás esto, que Se me tirou. Sin Ey. necesidad de va, tomar vaya, el tren corta yo como para ahí, el Lizardo. avión. Solo caminando en bicicleta. Gracias, por bueno. las Date conta, nunca saco unha fea. Sí. Ai, Dios. Dios mío. Moito cansa viaxar. Sí, claro. No, xa diría que Ai. estaba amargado da vida. Dios mío. Ya diría que estaba amargado. A ver, sai perda, non me veo a muller. Se foi o vídeo. Bueno, o choio, a ver, veña, que quería? Que viño hoxe? Dígame, a ver. Si non botamos aquí a noite. Veño porque Sí. merquei un champú destes anticaída. Ai, pois non funciona, carallo, o champú anticaída, pero me cago en la... Vale. Estamos empezando, non se cachotee, que queda moita temporada e ao próximo vai as uñas. Era broma, a ver, Era tampouco broma. fai falta poñerse así, oh, Dios mío. Pero o carallo do champú Dios. non funciona. No, xa ves. Mire como teño o lombo. Xa ves, que Mire. ten? Mire como Que teño ten o no lombo. lomo, a ver, que ten no lomo, que Mire. ten no lomo. Mire como estou. Miña, nai querida bendita, pero e esto? Dios! Anda carallo. Pedazo de hematoma ten aquí. Que di que teño? Unha matrona. Un hematoma. Ai, Dios mío, vou morrer logo. Carallo, vai morrer. Unha mazadura, Lizardo, unha Coño, mazadura. pues esto me dá home. Pero e esto, Dios mío, querido, que barbaridade. Mire, pai, como estou. Pero onde fixo isto? Caeu ou que lle pasou? Que foi isto? Eu que sei, o meu vino cando me vestín a mañá, vino. Pero non me lembro ben onde foi. Sabe o que pasa? Quite dei un pouco a mago se me dá abrazo. Sabe o que pasa? Que pasa? Onte viña un pouco dopado. Claro, por eso non sabe. Porque estuvemos facendo Sí. o proceso de investidura. Como? Estuveron, para. Proceso de investidura que... Ali na ¿Dónde? taberna. Como proceso Sí, de investidura sí. na taberna? Procesamos o viño vello para lle dar paso ao novo. non sabe? ¡Bravo, Lizardo! Facíamos un pipote, entende? Hai que fazer sitio para botar o novo, carallo. Claro, despois caemos e non sabemos onde levamos os golpes, claro. Non me acordo moi Xa, ben. vale, igual, A mí deixa. que foi na ducha, porque o cabrón que me vendeu o champú ese engañou como piller foro, O que? O anticaída? O que me vendeu o champú é unha trampa. Anda, a ver, te quieto que lle vou facer unhas curas que eso... A mí non me tan boa pintes, espera aí. Non ten, non, xa vin eu, vime no espello e dixo eu. Espera aí, déxeme que... En cangreno. En cangreno, sí, en cangreno. Mirei má mañá no espello e dixo, Dios mío. Levante que lle vou facer unhas curas. Ah! Coño, que? Ainda non lle toquei. Por si acaso, home. A ver, veña, deixe de facer o indio, a ver, veña. Ando vamos, xeito, Veña, vamos. Estou moi delicado, É que estou cuidado, a ver. Póñase así de lado, se non lle dou feito Ai. de a ver. Ai, oh, Ostras, ai, está raro, pero isto sabe. ai, Ostras, ten así un color... que alivio. Ai. Ah, Me como la siga, mar. siga. Pero Que pasou? isto non é un hematoma. Xa lle dixen eu que non sea mazadura. Isto é rela, me cago la mar de non se lavar. Isto é carroña, O que é? pero isto é un O que porco, é? home. Pero isto é un marrón, mira pa aí, pero mira pa aí.
Vou dicir unha cosa. Como que non me diga nada? Usted é rela, ven. Home, pero... Eu ducheme unha vez ao mes, ainda que non me compré. Vai Usted... ser relame. Usted é un cochino, pero... Usted anduvo deitado polo chao ou aboulouse ou que fixo? Home, que isto... Esperei un momento que me acabo de acordar dunha cousa. E conte generosa, botoume da casa outra vez. Home, non me extraña. Sei da taberna de procesar o viño, viña nun estado lamentable. Claro. E botoume da casa outra vez. Non, xa vexo, xa. E fun dormir ao aliñeiro, e se cadra... Pero, me Sí. cago en... Pero si estos son excrementos. Que di que son? Excrementos. Pois parecen cajallos. Cago en la madre, hombre. Tan cochino, hombre, pero... Hombre, por favor, Lizardo. Pois que quer, deitei malí, ali non hai luz. Lizardo, faga... Xa notaba eu blandiño. Mire, faga o favor, váyase a lavar, que usted é un cerdo, ainda se vai a infectar esa, por favor, de verdad. Ah, que noxo, Dios mío. Ai, que carallo. Ah. Moito escrúpulo por un chisco de merda, pero a tortilla do sabor da casa, ven a come la peido do carallo. Un agua. Bueno, vamos logo. Que terán que ver o sabor da casa Home. con excrementos. Vamos Dios mío, lavar, que asco. vamos lavar. Vale, é? veña Que acá, é? veña acá. Que é? Veña acá que hoxe enfadoume. Vou dicir unha cousa, mire. A min non me pagan por limparlle a merda do lomboste, entende? Así que sonlle 200 euros a consulta. Por favor, ainda por riba de... Mira como me puxen de... Bueno, Dios, que o pareu. Merda da galiña. A merda da que limpar, pero a carteira. Dios. Por vou dicir unha asco, cousa, home. de verdad. Hoxe hasta vai cobrar. Home, pues Que trouxen cartos. Home, pois non esperaba menos. Sabe o que pasa? Que hai un pequeno detalle. Que? A carteira tamén estuvo no aliñeiro comigo. Que? E igual pillou algunha cousa. Que é isto? Isto que é? É merda. Me cago a la madre, me Yo me tengo que marchar. Pero será un cochino. Ya.